realmente en Cerceda creouse unha historia alrededor do rock bastante forte, non? Montouse o festival, callou a cultura do rock en Cerceda, a pesar de que sempre foi unha enemiga as institucións foron unhas enemigas do rock durante moitos anos, non? A día de hoxe, en Cerceda non hai un espacio para facer música, para facer rock, non hai escolas de música, non hai clases de guitarra, nin de batería, non hai nada, sabes? Todo se aprendeu ali nos locales que tiñan instrumentos e iba chegando xente nova para tocar. E iso tamén é Cénzar, non sabes? Tamén é o achegamento á xente co rock, porque realmente foi eso. Que mellor que rock en galego. En Cerceda, pois tamén, foi rock en galego, non? Todo el. Aquí facíamos o festival de sempre, non? En Cerceda. Entón, chegou un momento que o alcalde dixo: a partir de agora non hai axuda para o festival porque nós tocaramos unha canción que fixo aquí Mario, que é un hit, o cheira ben, a merda que ven no tren. Entón o alcalde dixo na radio e televisión que como eles iban a apoiar uns concertos nos que se falaba así do pobo de Cerceda, non? Entón, a partir de aí foi cando nos empezamos a dar conta de que tiñamos que escribir letras políticamente correctas e chegamos ao punto de hoxe que, bueno, pois o único que facemos é tirarlle flores aos políticos da zona porque son todos maravillosos. Vivimos aquí no mellor dos paraísos, en Cerceda, bueno, que máis queremos? Temos fábricas, temos industria e o medio ambiente que den polo cu, e o ambiente que non se fale del porque me cago en Dios. Pois non é outra cosa.